día 25 de xullo é un día moi emotivo e importante para todos os galegos e galegas no que conmemoramos o Día da nosa Patria. Un día no que nos sentimos moi orgullosos do noso país e celebrámoslo todos xuntos, ainda que algúns atopémonos lonxe da terra, pero canto máis lonxe está un, máis se lembra deste día, máis orgulloso se sinte. É moi duro estar lonxe da terra un día tan especial, sobre todo estando privado de liberdade, pero cando se está por defender esa terra que tanto queres, saques esa forza que tanto precisas para resistir o duro tirón. Todos sabemos que hai que loitar día a día para conseguir liberar Galiza e poder decidir nós mesmos o noso futuro como galegos e galegas, porque é un día de celebración, pero máis o será nun futuro no que sexamos libres e podamos vivir como galegos. Nun día como hoxe non podemos esquecer a esa xente que loitou e incluso deu a súa vida na defensa da patria galega. Temos que seguir o exemplo porque se nos unimos podemos conseguir isto e moito máis. É un compromiso que temos que levar adiante día a día e non rendirnos a máis, defendendo ese ideal con firmeza. Dende dentro destes muros de cemento, quero desexarvos que o facedes o mellor posible e disfrutedes deste día tan especial, como penso facer eu pese a distancia que nos separa. Nestes tempos que corren, compre estar unidos e loitar contra a injusticia e a represión a que nos vemos sometidos os que queremos un futuro mellor para Galiza e loitamos para que iso vaya para diante. Agradecervos a todos o apoio e a vosa solidaridade que nós, algo que vos temos moi en conta. Nun día tan especial, os presos tamén imos estar moi presentes aí con vos, porque a nosa unión é moito máis forte que calquera cadea ou castigo que nos queiran impoñer. Sabemos cal é o camiño que temos que seguir e non perder nunca a dignidade de pertencer a un pobo como é o galego. Unha aperta enorme a todos os que están presentes no Día da Patria Galega. Viva Galiza Ceiba e Socialista! Gracias. A lucha continúa. Resulta surrealista que teñamos que reunirnos aquí a explicar unha vez tras outra o principio de aplicación personal da pena, polo que os familiares achegados non poden verse afectados por esta, o dereito á igualdade recollido pola súa Constitución, polo que uns presos deberían ser tratados igual que outros, por máis que sexan disidentes sociais, o universal dereito á presunción de inocencia que algún político deberá repasarse nos seus anos de dereito. Falei de dous grupos de opinión que eu considero, por desgraza, maioritarios. Porén non me esquezo que todos que estamos aquí e que xuntamos as nosas mans somos susceptíveis de ter que responder a esa pregunta feita ao azar pola rúa. Así que cando o meu inquisador imaginario nos deteña e pregunte se sabemos por que está en Santiago, Xosé, na cadea, agardo que todos podamos contestar que porque aínda non conseguimos levalos, pero que xa falta cada vez menos. Ainda que moitos aquí se
semana pasada a Audiencia Nacional Española decidiu fixar data para a celebración do xuízo político que se vai celebrar en Madrid, na Audiencia Nacional, o día 2 de outubro deste ano. Hai unha petición fiscal de 8 anos de prisión pola suposta, presunta tentativa de colocación dun artefacto incendiario nunha inmobiliaria. Hai unha petición fiscal, decía, de 8 anos de prisión e o xuízo celebrarase no día 2 de outubro. En terceiro lugar, por parte de Ceibar, queremos denunciar tamén a acosa policial sistemática a que fomos sometidos xa non só no día de hoxe, con decenas de mercenarios tomando rúas, controlando a circulación, identificando cidadáns sen ningún tipo de motivo, senón a presión policial a que foi sometida nesta semana toda a militancia nacionalista e independentista polo mero facto de tratar de facer visível ante este país que estamos celebrando o Día da nosa Patria, o Día da Patria Galega. O que queremos transmitir que por parte do Partido Socialista Obrero Español neste momento hai unha estrategia clara de acoso, de violencia e de represión contra o sector deste pobo que non está decidido, que está decidido a non agachar a cabeza. O sector que berra Galiza non se vende, o sector que berra Solidariedade como tal, o sector que berra Gandeiros Galegos adiante.